Pois a escuela era buena, era mala. Eu fun pouco á escuela, porque como mi madre sempre estaba a casa enferma, e eu, pois, antes de ir para a escuela, tiña que ir á terra coller po ganado para a noite, porque como víñamos ás 5 da tarde, xa case non se vía. Eu tiña que coller 2 ou 3 listados de nabos ou de erva antes de irme para a escuela. A todas as miñas compañeiras xa estaban na escuela facendo gimnasia. Bueno, facían unha cousa ao redor todas. E eu ainda traballando na terra. E chegar á escuela xa estaban case entrando todas para dentro. Empezábamos cun silabario, chamábamos un silabario, a facer números. Empezar por 1, 2 ou 3 e así. Facíamos así, hasta que despois nos iban enseñando o maestro como tiñamos que acabar de facer. E non che facíamos máis nada. Por exemplo, cando escribíamos, por exemplo, con un tinteiro, porque antes levábamos un tinteiro con tinta, e dicíanos el, hai que traer tinteiros, cada un o seu. Para despois, cando veñedes, xa vos ensiñeu como tedes que facer as letras todas dos tinteiros, cada un o seu. E levábamos os tinteiros e facíanos el nunha cartilla que tiñamos que levala, e tamén para ali, facíanos cada un a súa cousa.